Ola, son Eva, de Clarión Libraría. Estamos hoxe aquí en Carballo recomendándovos dous libros maravillosos de Begoña Caamaño, que é a nosa homenaxeada das letras galegas deste ano. E non quería que pasara esta ocasión sin recomendarvos estas dúas novelas, porque son obras maravillosas. Temos Circe ou O pracer do azul, que é unha reinterpretación de un clásico que todos coñeceredes, como é a Odisea, pero o que ten de especial Begoña en ambas as dúas novelas é que lle dá voz a personaxes que nunca tuveron voz. Neste caso, aos personaxes femeninos destas dúas novelas. En Morgana en Esmelle ímonos un pouco as lendas artúricas e a darlle voz a Morgana, esa villana que sempre foi a mala da película, e en Circe ou O pracer do azul imoslle dar voz a Penélope e a Circe, que a pesar de que a historia nos dixo que eran enemigas, aquí van a ter unha relación moi especial. E se xa lechedes algunha destas novelas, ou se non as lechedes pero queredes saber máis sobre Begoña Caamaño, hai un montón de libros que nos falan sobre a súa figura, porque foi unha persona super interesante a nivel cultural, a nivel social e ademais para todas as idades. Só me queda desexarvos que pasedes un feliz día das letras galegas e que aproveitedes este día para ler moito en galego.